Os exalumnos Nacho Carnota, Alberto Romero e Andrés Vázquez serán os encargados de abrir a programación do Conservatorio de Noia, que ofrecerá concertos mensuais durante todo o curso ata o peche no Xuño Musical. Y una vez cerrado el ciclo de conciertos, empezamos el Xuño Musical, bueno, ya otro ciclo pues tradicional que desde el año 94 desarrollamos, y en él vamos a tener 5 conciertos en el que podrán participar los alumnos de grado elemental, profesional, los mayores de sexto de grado profesional que se van a estudiar a los conservatorios superiores. Cerraremos el concierto de banda, orquesta y coro, y por el medio pues volveremos a invitar a exalumnos que ya desarrollan una vida musical profesional. O obxectivo desta iniciativa é preparar aos alumnos dende ben novos para tocar fronte ao público, adquirindo os recursos de interpretación necesarios ao tempo que amosan o seu bo facer ante a veciñanza. Estes concertos se veñen organizando dende os principios do Conservatorio, que este ano cumple 31 anos. Inicialmente eran trimestrales, pero ahora xa é unha oferta que facemos mensual. Estes concertos son fundamentales na formación do alumnado, que dende moi novo trata de coñecer e controlar as sensacións no escenario e frente ao público, e ademais de ter unha tarea fundamentalmente educativa e formativa, tamén é unha oferta cultural. Dende o Concello quixeron agradecer á nova dirección do Conservatorio o seu esforzo por dar continuidade a este tipo de ciclos, iniciados xa hai décadas. Acaba de producirse unha renovación na dirección do Conservatorio, digamos, responsabilidade que asume Serafín a partir de agora, e ca colaboración de Lucía e o resto dos profesores, dos mestres que integran ese abano de profesores e tutores do Conservatorio, pois estamos seguros que van a seguir incrementando esa labor formativa. Todas as actuacións desenvolveránse no Coliseo Noela ás 8:30 da tarde.